O Executivo ribeirense dá un novo paso no reforzo da seguridade cidadá ao completar o 100% o cadro de persoal da Policía Local. O último dos axentes incorporábase hoxe mesmo, sumando xa unha plantilla de 27 policías co reforzo de 12 auxiliares. Hoxe o Concello de Ribeira completa o 100% do seu cadro de traballadores da Policía Local. Isto quere dicir que Ribeira pasa a ter ao corpo da Policía Local ao 100% de ocupación, con 27 prazas de policías máis 12 auxiliares que traballan de maneira temporal en verán e tamén no inverno. Son 12 auxiliares, 8 que reforzan o servizo entre xuño e decembro e outros 4 que completan o servizo de xaneiro a xuño. Ademais do incremento de persoal, o alcalde anunciou a adquisición dun novo vehículo para a Policía Local, valorado en 38.000 euros, do que xa poderán dispoñer ao longo deste mes, co fin de mellorar a atención cidadá e as condicións de traballo dos axentes. Nas próximas 2 semanas chegará a Ribeira un novo vehículo policial co que reforzar tamén o traballo do noso corpo de Policía Local e, por tanto, que dean unha prestación á veciñanza moito maior. Son 38.000 euros que investimos donde o Concello de Ribeira en dotar de material actualizado, eficiente a nosa Policía Local e, por tanto, espero que grazas á incorporación deste novo policía e tamén cos novos medios, neste caso materiais, se poida prestar un servizo de calidade. En paralelo á súa aposta por reforzar os corpos policiais coa dotación de medios humanos e técnicos, dende o Concello destacaron outras accións desenvolvidas ao longo do mandato para favorecer a seguridade e mellorar a convivencia cidadá. Entre elas o desaloxo do edificio Cupa das Avesadas ou os controis preventivos de consumo de alcohol e drogas. Tamén incidiron dende o Executivo nas campañas de seguridade viaria e educación cidadá.